Boa tarde, compañeros e compañeiras. Hoxe é un día moi especial, porque estamos no día 25 de decembro, é dicir, o día de Sol Invictus. Que era Sol Invictus? Antes de empezar co que teño detrás miña, porque teño un monumento, un altar solar, en teoría. Pero vamos a falar primeiro do día de hoxe, 25 de decembro. Non moi cristián, pero vamos a ver como isto non é tan cristián como parece no principio. Sol Invictus era unha divinidade solar, era o sol, non? Como o maior, non? O guerreiro, non? Para os romanos, antes de ser cristiáns, pagáns, chegou a ser unha divinidade moi forte, moi potente, sobre todo no campo pois da guerra, non? Tanto é que foi Aureliano, o emperador Aureliano, no século III, o que decidiu por a Sol Invictus, ese deus, é dicir, o deus invencible, o sol, como prácticamente patrón, non? Do tempo que dominou el, porque ele era un emperador guerreiro, non? Vamos chamar que un emperador guerreiro porque tuvo moitas campañas como a de Palmira en Egipto, en Europa, sempre, pois, o sol foi como súa divinidade superior, non? Guerreiro, Sol Invictus, é dicir, o do sol renacido. E por qué? Simplemente porque isto ven de moi atrás, moi anterior época de Roma, estamos na época do ano en que o sol comeza a crecer, é dicir, hasta ahora os días caen, e a partir de ahora, en torno 25, 24 de decembro, os días empezan a crecer, entón renace o sol. E como renace o sol, é dicir, o Sol Invictus, non invencible, foi caendo, pero revive, nunca morre, revive cada vez con máis forza, entón é o Sol Invictus, é o que se chama solsticio de inverno. É dicir, que os romanos fan isto de moito anterior, nosos antepasados galaicos tamén o facían, é dicir, que é unha divinidade, pois, casi das primarias do ser humano. É dicir con isto que logo o cristianismo copiou, o 24 de decembro, para os cristianos católicos, nace Xesús. Xesús é como se for ese sol renacente invicto, é dicir, collen a parte do que é a divinidade do sol invictus e xa poñen a Xesús. Xesús nace o 24 de decembro, 25, non? É dicir, o día que renace, non? Que os temos aí unha granja de currichos, de porquiños que fan un barullo criminal. Pero bueno, ahora vamos recapacitando o que era o Sol Invictus, que temos en o fondo o 25 de decembro, como os cristianos transformaron, non? Na época do Imperio Romano, ao final. Vamos co que temos aquí. Estamos na parroquia de Asteriz, no Concello de Lalín. E isto é o que ven sendo en sí unha mámoa, é dicir, un dolmen, xa, porque se ve parte del, pero atribuíron que tamén é un altar solar, non? É dicir, que aquí se facía cultos solares. Nos pensamos vindo aquí hoxe que eran cultos con relativos ao solsticio tal vez de inverno, que está pondo ao sol, pero pola pinta non. Isto máis ben tiña que ver co solsticio de verán, porque pola orientación, vemos o que sería o altar, que está aquí, está orientado á época de estival, é dicir, a época de verán, non? Cando se pon o solsticio de verán, pois o sol por aquel lado, que cando cadra aí. Decir que isto en sí é un dolmen, é un amado monumento megalítico, pero que seguramente despois as cultos que seguirían foi transformado pois máis ben a eso, pois a un lugar vinculado á caída do sol. Vemos que está orientado a tal, recordar a simboloxía, sobre todo no noroeste do sol, e o mundo do máis alá, occidente, a terra de Oc e o Atlántico, onde morro o sol, que era o mundo dos mortos, realmente, pois esa vinculación entre a mámoa, que é un monumento funerario, e o sol caínte, non? Que tamén representaría, pois, a morte, é dicir, o fin do ciclo, non? O sol cae, se acaba o ciclo e chega a noite con el. Pois, é un pouco a simbolización do que podía ser este lugar que está orientado, pois, realmente a posta de sol. A mí me recorda moito, non sei se vistes en outros vídeos, na zona onde son eu, do condado, é dicir, en Mondariz, as mámoas da Armada, do Carballo da Armada, que teño feito vídeos del, hasta un senando fenómeno, non? Que tamén, no solsticio de verán, son dúas mámoas, e nas tan cubertas, e xusto o sol no solsticio de verán se pon no medio entre as dúas, facendo un efecto solar e simbólico que seguramente ten que ver con dous monumentos funerarios prehistóricos megalíticos da morte, son funerarios, ca caída do sol que simboliza esa morte que marcha o sol, non? E fai efectos solares, pois, como podemos ver un efecto solar aquí, máis ou menos, pois iso fai no medio das dúas mámoas, non? Pois isto igual ten algo moi parecido que ver, porque parece que dá hacia a mesma época do ano que ali fai efecto nun monumento megalítico funerario e que anima as características e condicións. E bon, e con ese vídeo, sendo 25 de decembro, pois recordamos a Sol Invictus, honoramos, porque é unha divinidade moi antiga que foi cristianizada, pagán, e bon, pois con Sol Invictus nos despedimos. Un saudiño e nos vemos en seguintes vídeos. Ta logo, guiño!